Iago, bueno, análise do encontro. Bueno, a verdade, como dixen antes na televisión, a primeira xogada que tiveron nos meteron gol, que nos supuso un sarro de agua fría, porque non hemos estado cómodos no terreo de xogo, non hemos sido ese equipo que roba alto, que ten ocasións, que xoga no último tercio durante os 90 minutos, e bueno, aquí calquer partido en primeira división, calquer rival, inda que sexa o colista, pon intensidade, pon ganas, e bueno, a verdade é que tiveron 3-4 xogadas, non meteron gol e nos estuvemos cómodos, como che digo, pero bueno, temos que cambiar o chip xa, pensar no xoves, noutra competición, en que temos que gañar na casa e darlle sobre todo unha alegría á afección. Como dis, non? Resetear e xa centrado nese importante partido este xoves. Sí, non perder ni un segundo neste encontro, verdade que foi un varapalo duro, pero bueno, temos que levantar a cabeza, pensar no seguinte partido, en Europa temos unha dificultade tremenda, montar un 3-0, bueno, a verdade é que teño moita confianza nos meus compañeiros e na afección, por suposto. Todo un reto no que estaréis acompañados, por suposto, da afección, que agora era emocionante ver esa comunión, non? Sí, como che digo, noutros clubes perder na casa 0-3 contra o colista sería motivo de apupos e de non estar contento co rendemento dos xogadores, pero bueno, darlles as grazas unha vez máis, sentimos o seu apoio no día a día, iso fai que salgamos cada partido como se fora o último, ou se non puido ser, pero bueno, temos que, como che digo, darlle a volta a tortilla e pensar no partido dos xoves desde neste momento e intentar conseguir pois esa vitoria, esa remontada, por suposto. Bueno, Marcos, ¿qué le ha faltado hoy al equipo? Creo que como en el último partido también, sobre todo un poco de contundencia atrás, un poco de intensidad, un poco de estar más vivos a la hora de las segundas jugadas, de los duelos y bueno, un momento complicado que siempre pasa, hay que aprender de los errores y reaccionar lo antes posible. Bueno, es un resultado que no es bueno, evidentemente, pero toca resetear, pasar página de cara a ese partido de este jueves, ¿no? Sí, sin duda. Limpiar de la semana que venimos y concentrarnos en mejorar y hacer un buen partido el jueves. Bueno, también para eso es un reto este jueves y importante, ¿no? Esa comunión al final del partido, cómo recibís ese apoyo también de la afición, que por supuesto estarán también este jueves ahí con vosotros. Sí, mucho mérito, la verdad que después de los últimos dos partidos, cómo han estado animando hasta el final y después del partido. Y nada, aunque sea por ellos, pues levantarse y el jueves salir con todo. Bueno, Carri, que valoración faz do encontro? Bueno, fa unha valoración negativa, penso que eles foron moi efectivos nos 3 goles. Nós non xogamos realmente mal co balón, pero eles souberon aproveitar as súas ocasións e logo en bloque baixo, pois penso que fixeron un bo partido e ao final levaron os 3 puntos, por desgracia. Agora toca facer un pouco reseteo de cara a este xoves, moi importante pois olvidar este encontro e plantarse nese importante partido do xoves. Sí, o bo que mañá temos que ter o chip posto xa en Europa, xa valoraremos o que fixemos hoxe para o próximo partido de Liga, pero agora temos que estar enfocados, tamén sabendo que fixemos cosas mal, hoxe temos que corrixilas os xoves para estar máis cerca da épica, ¿no? como diríamos. E por suposto contaredes co apoio da toda a afección, que mensaxe tedes para eles neste momento? Bueno, a mensaxe que teño eu é que estou moi agradecido polo apoio, que sexan pacientes, porque aínda que foi unha semana complicada, estamos nunha boa situación e animo a que, os xoves isto sea unha caldeira para comenzar, por así decir, pois o novo Celta de aquí a final de temporada e intentar conseguir os obxectivos.